Caldas Portas e Vilagarcía tiveron a idea e agora a Deputación súmase ao proxecto. A Vía Verde do Salnés recibirá do organismo provincial unha achega de 200.000 euros. De xeito inminente, os tres municipios máis o goberno provincial van a asinar un convenio para que ese recurso se destinen ao impulso desta senda. A presidenta da Deputación achegouse hoxe ata a zona de Rubiáns para coñecer os plans dos alcaldes. Para Carmela Silva, este proxecto, froito do traballo conxunto, é un exemplo a seguir. Creemos que é fundamental conseguir que os concellos sumen sinerxias en proxectos comuns e, de feito, no pacto de goberno do PSDG e do BNG, naquel pacto, aparecía que a Deputación financiaría proxectos que foran presentados por un conxunto de concellos, como ocurre neste caso. A do Salnés será a primeira vía verde que se cree en Galicia. Vai discorrer polas antigas vías do tren entre Caldas Portas e Vilagarcía. O trazado desta ruta permitirá, ademais, poñer en valor moitos atractivos da zona. Eu creo que é un gran proxecto. Quero felicitar os tres alcaldes pola idea, por ser capaces de elaborar proxectos conxuntos que non van a redundar somente no Salnés, van a redundar en toda a provincia de Pontevedra e incluso sendo máis ambiciosa na afirmación en Galicia, porque esta vai a ser a primeira vía verde de toda Galicia. Os rexedores implicados agradeceron o interese da Deputación a hora de colaborar no desenvolvemento do proxecto. Os tres concellos contan con que os traballos para converter o antigo trazado ferroviario nunha senda arranquen xa neste mesmo ano. O tempo administrativo non sole coincidir ca vontade política, pero nos vamos forzar para que sea así. E que ademais, tal como ademais de todas as cuestións que se destacaron, o feito de ser pionero é un dos papeles máis importantes. Vamos a ser pioneros en isto e vai nos permitir poñer en valor en cada concello elementos moi emblemáticos, non? A ponte, ou este propio pazo, ou a iglesia románica de Godós van xogar un papel importante. O proxecto xa está redactado. Nel tamén está previsto que participe a Xunta coa rehabilitación da antiga ponte de ferro de Caldas a través de fondos europeos. A futura vía verde do Salnés percorrerá unha distancia de algo máis de 10 kilómetros.